preparados. Estupendo. Pois os nomeados a mellor maquillaxe son... Fanny Bello por Eurozone, de Chever. Fanny Bello por Waltz, de Boador. Trini F. Silva por Celadín, de Matriosca Teatro. E o cañador, Trini Silva, Celadín. Ser. Outra. Quen es ti? Non che ves. Bueno, Dios mío, que mal se pasa aquí. Eu pensaba que viña toda tranquila, mentira, cochina. Bueno, moitísimas gracias a todos os que me votaxedes. Supoño que, bueno, as votacións é moi complicado, Fanny. Pa ti tamén. Eu que sei, foron os traballos aquí non son nada, un pouco tamén hai que votar non sei, o que levamos percorrido en todo este tempo e en fin. Vou a dedicar pois a toda a xente que me acompañou esta noite, como sempre a Amparo, a miña irmán, o meu maior apoio, a miña nai, a miñas sobrinhas que están aí, a Patri, que tamén me acompañou esta noite por primeira vez, e as miñas compañeras da Pelu, que teño as mellores compañeras do mundo a nivel profesional. Estou nun novo proxecto precioso, estou intentando ampliar o que profundizar un pouquinho máis na miña categoría profesional. E bueno, e decir tamén que basta xa, non? De que se rían de nós, de que non apoio en absoluto este sistema político e que sí ao aborto, que sí a moitísimas cousas máis. Teño un gran legado familiar, teño aí a miña nai, que, bueno, meus avós xa van alá, que vou a decir, rojos profundos. Teño que decir, porque é así. E que non nos acojone este sistema e que nun futuro poidamos decir que o fixemos cojonudo, que loitemos. Moitísimas gracias.